Bo balance da campaña de Nadal do Percebe que na semana de Noiteboa acadaba un prezo máximo de 160 euros. Nesta semana os temporais fixeron que non se puidera coller tanto nin de tan boa calidade, pero aínda así o prezo medio sitúase en torno aos 40 euros. Bueno, Percebe, como esperábamos, os prezos axudáronos moito a semana pasada, sobre todo. A semana pasada axudou o tempo, axudou que se pudo coller un pouco mellor de calidad, as fechas. Bueno, o precio foi desde 150 ou así o máis caro, 160, e chegou hasta 28 euros, o cal é o mellor. Estamos falando dunha media que é o que máis importa cando é así, porque non todo é bo o que colles, é unha media de 40 e pico de euros ou así por mariscador por quilo. Prezos a alza favorecidos polo desabastecemento do mercado nestas datas, nas que o percebe se converte nun dos produtos máis demandados. En estas fechas, se ao ver menos percebe, o normal é que vaga máis, pero xa non falamos con respecto á nosa cofradía, senón outras cofradías onde tamén o mal tempo tampouco lle axuda a ir traballar, e despois que, polo que xa temos comentado, este ano xa non esperamos unha boa cosecha de percebe, porque non axudou moito o que é o tempo, a meteorología, o que é o non houbo chuvias, que a nós nos influyen, se afectan moito, non houbo mal tempo tampouco de xeito, entonces entre unhas e outras cousas, non só a nosa cofradía, sino todas están queixando de que o percebe que non reúne unha calidad que nin tampouco cantidad que se esperaba. A confraría da Guiño pecha así un bo ano grazas a especies como a navalla ou ourizo con excepcionais resultados que levantaron o balance do percebe, máis frouxo que en campañas anteriores. O ourizo este ano foi un campañón. Despois o que a ameixa, houve a ameixa, máis ben repuntou un pouco máis a ameixa roja nas concesións. No libro marisqueo houve un poquinho máis de roja tamén. E pois a navalla tamén acadou unha media boa de bons precios durante todo o ano. De feito, ora a navalla está indo ora a 20 euros estes días e a ameixa non repunta tanto como outros anos, pero bueno, a roja, por exemplo, está sobre 15 euros, ora baixou a 10, 11 euros estes días, o cal non esperábamos, pero bueno, dentro do que cabe, pois vamos xuntando un bo fin de ano.